Para min é un placer estar hoxe aquí en Ourense e compartir cos compañeiros e cas compañeiras de Ourense esta xuntanza para poñer en común a estrategia electoral do PSDG-PSOE. Quero decir, en primeiro lugar, que o obxectivo que temos é devolver a Ourense a Champions League das cidades galegas. Eu creo que debemos de poñer fin a unha anomalía democrática. Quero recordar que a única cidade capital de provincia en España que está gobernada por únicamente 3 concelleiros é a cidade de Ourense. Non hai outro caso en toda España, é unha anomalía democrática, e entendan que o obxectivo do Partido Socialista é que podamos devolver a Ourense a Champions League das cidades galegas. Os datos que manexa o PSDG-PSOE indican que existe unha dinámica de cambio en Ourense. O cambio non pode vir da man do Partido Popular. O Partido Popular gobernou esta cidade dende o ano 2015 ata fai uns meses. Primeiro gobernou en solitario do 2015 ao 2019 e posteriormente gobernou en coalición con Gonzalo Jácome ata fai escasos meses. É dicir, o Partido Popular non pode supoñer cambio, porque o cambio é precisamente sacar ao Partido Popular do goberno municipal de Ourense. Estamos moi motivados, con moita forza, con moita ilusión para facer este traballo que temos por diante, que ten que permitirnos volver a recuperar a dignidade institucional, a autoestima como ciudadanos de Ourense, e tentar formar un proxecto en sintonía coa ciudadanía de Ourense, un proxecto en común para levar a cidade a situala no lugar que lle corresponde.